Hola, moi boas, amigas, amigos. Tarde especial, tarde que promete ser histórica, que quere ser histórica pro balonmán galego. Estamos nas semifinais, partido de volta da Copa de Europa EHF. O Atlético Guardés recibe o Costa del Sol Málaga coa vantaxe adquirida no encontro de ida, no encontro disputado no pabillón andaluz. 2 goles de vantaxe, 2 goles de renda ten o equipo cadestra Ana Seabra, 2 goles que debe defender ou, se acaso, aumentar incluso diante dos seus aficionados. Ambiente de luxo, como viviu pois o Catañal ao longo destes últimos 15 anos en multitude de ocasións, cando gañou a Liga en 2017, cando se clasificou para a final desta mesma competición en 2023, entre outros acontecementos históricos, e hoxe ten a oportunidade de estar de novo nunha final. Non vai ser sinxelo, malia a vitoria conseguida a semana pasada, un partido que puderon ver na nosa plataforma galega.gal. Hoxe estamos con todos vos tamén na plataforma e tamén na Q2 para vivir este encontro tremendamente interesante no que xoga un gran papel o balonmán, tamén xoga un gran papel os nervios, quen os xestione mellor cal dos dous equipos o pode facer mellor para conseguir esa clasificación para a final que se vai disputar ao longo do vindeiro mes de maio. Xogadoras escoitando os seus adestradores antes do inicio deste partido. Últimos consellos tanto por parte de Ana Seabra como de Suso Gallardo, adestrador que desde 2019 pois dirixe os destinos deste equipo, pois que tamén ten un palmarés auténticamente de luxo conseguido pois nestes últimos 7 anos. Falamos dunha liga, falamos de 2 copas, dunha EHF, European Cup, esta competición que estamos a ver, unha Supercopa e unha Supercopa Ibérica. Por lo tanto, moitísimos éxitos os que acumula o conxunto de Málaga, que, iso sí, vai ter un lastre importante no partido de hoxe. Veremos se o acusa ou non, e non vai ser outro que as baixas importantes. Joana Resende, Nixon Clavel, Maider Barros, a ex do Porriño, e Bárbara Vela non están na convocatoria. Tampouco vimos que non estaba anunciada a súa baixa a Sole López, así que se confirma non está na acta, así que con dorsal número 10, así que serán 5 ausencias importantes que vai limitar moito esas rotacións no equipo que adestra Suso Gallardo, no que destacamos unha muller ovacionada na presentación dos equipos. Non pode ser de outro xeito a guardesa Estela Doiro, que está vivindo a súa última temporada como profesional, xa anunciou a súa retirada, por lo tanto pues vai vivir no día de hoxe un encontro tremendamente importante, tremendamente emotivo para ela. Ten que seguramente os sentimentos queden en segundo plano. Máis importante para todas as xogadoras é conseguir esa clasificación para a final. Sofía Marton e Rita Dane de Hungría, as árbitras encargadas de dirixir o partido. Aí está ese primeiro balón en xogo. Saúdo das xogadoras de ambos dous equipos. E aí está como dicíamos, ese primeiro balón en xogo que vai buscar o equipo local, mentre o equipo visitante, que se pasan o balón de unha a outra xogadora nese ritual protocolario. Xa co reloxo en marcha temos ese primeiro ataque aí con Silvia Arderius aos mandos, esa dorsal número 9, xogadora importante, xogadora destacada no partido de ida. Lanzamento, había unha posible falta que non se indicou, o lanzamento de Espe López directamente nas mans da guardameta do Calia Atlético Guardés, que non é outra que Amandín Balsic. Importante a súa actuación no día de hoxe, non estivo especialmente inspirada
nada na ida, acabou xogando bastantes minutos a súa compañeira. Veremos o que pode facer, o que pode aportar no día de hoxe. Tampouco puido culminar ese primeiro ataque o Mecalia Atlético Guardés. Aí está xogando de novo o equipo visitante, ese lanzamento adentro, primeiro gol do partido. O gol anotado por Espe López, que está asumindo ese protagonismo en ataque nestes primeiros minutos de partido, buscando agora o primeiro gol o cadro galego. E ese pase non era bo para a posición na que se atopaba Ceci Cacheda, iniciando de novo con calma de María Sancho, Ceci Cacheda, e aí falta na posición de pivote o agarrón aí sobre Palomo. Xogando Ceci Cacheda, piques de perder o pé, claramente a acción estaba validada, por lo tanto volve a xogar de novo o equipo galego. Lanzamento de Cacheda, non entra na portería do Málaga, comeza con poucas ideas ofensivas o Mecalia Atlético Guardés. Toca defender agora. Vamos os berros de defensa na bancada toca Tañal. Verius ordenando, Rocío Campiglia pivot en posicións exteriores, Espe López, a xogada, están metendo neste ataque o conxunto visitante, consegue o 0-2, ese remate desde o extremo, acaba de anotar, conseguir o segundo gol, que boa esa apertura cara ao extremo por parte do Guardés, fantástico, chega o primeiro gol do partido pro conxunto galego, o tanto aí perfecto desde o extremo, anotado por Yasmin Mendoza, unha xogadora que foi letal na eliminatoria de cuartos de final diante do Elxe, non pola cantidade de goles conseguidos, senón pois pola importancia do último que logrou, que tan son uns segundiños para rematar o partido, garantiulle pois ese pase cara a semifinal que estamos vendo agora mesmo. Ollo ese balón que recibe Estela Doiro, que non puido anotar de primeiras. Si o fai agora de segundas, o seu primeiro gol neste partido para Estela Doiro. Un 3, comeza con forza o cadro visitante. Favorable Mecalia, María Sancha, fantástica acción individual, que importante o que poida facer esta xogadora no día de hoxe. María Sancha, a Palentina anota o primeiro da súa conta, 2-3, movendo con celeridade o Málaga, falta o empurrón recibiu Verius e Campiglia. Argentina iniciando de novo ataque por parte do conxunto visitante, que xa sabe o que gañar neste recinto na Liga. Logrou ademais con claridade pola contra o Guardés, conseguiu vitorias nos dous partidos que disputou en Carranque, en terras andaluzas, tanto na Liga como lógicamente a pasada semana, nese partido que comentábamos, ese 24-26, lamentando lógicamente ese final de partido, eses últimos instantes, ese 4-0 apañado, xa que chegou a ter unha máxima renda o Guardés de 6 goles, pero bueno, eso é historia, eso xa pasou. Agora toca centrarse neste partido que estamos vivindo aquí na G2. María Sancha buscando a apertura cara ao extremo, cara a posición na que se atopaba Ania Ramos.
xogando xa de novo Ceci Cacheda con Tellez que xogaba aí de costas, volve a recibir a cubana. Ceci Cacheda ameaza xa de pasivo, Cacheda a posición de pivot, Palomo xírase, comete falta en ataque da pivote o Mecali. Ollo que saída tan rápida por parte do Málaga, sorprende aí Isabel Medeiros con ese primeiro gol para ela. 2-4. Sigue mandando o conxunto visitante. María Sánchez deixa para Ania Ramos, se vai cara o centro. Ania Ramos, Lorena Tellez, que chega aí con moita fortaleza, recibe a falta, golpe franco favorable ao conxunto da Guarda. Vamos a falta clara. Balón xa en xogo. Cacheda moi marcada, María Sánchez. Cacheda vai en acción individual fantástica la linense para conseguir o 3-4, o primeiro na súa conta. Partido de intercambio de golpes o que estamos vivindo agora mesmo neste inicio de encontro. Primeiros minutos que estamos disputados. Olha a acción que boa, aí a irrupción e aí o xesto aí coa cadeira, tanto que acaba de conseguir novo o conxunto do Málaga para colocar o 3-5. Agora María Sánchez foi por riba do Longueiro, oportunidade malgastada aí pola Palentina. Arderius foi a autora do gol anterior. Estela Doiro, Arderius, Espe López, as xogadoras que se moven nesa liña exterior con poucos trocos, con poucas rotacións, lóxicamente por mor das baixas, problemas tamén no extremo, sobre todo que ven ese pase cara a posición de pivote. A defensa cometeu esa infracción. Boa parada de Montín Balsing, segue en ataque, aí está ese lanzamento, e a Espe López unha posible falta. O árbitro estaba moi pretiño e considerou que non era así. Xogando África Sempere, dorsal número 4, lanzamento de Lorena Tellez, intentou buscar a réplica con rapidez, non atinou coa portería do Costa del Sol Málaga. Equipos ambos os dous moi parexos na clasificación no que vai de temporada, o no que acaba de rematar a temporada regular, nos partidos da pasada fin de semana. Despois repasamos como quedou esa situación na Liga Española. Seguimos co 3-5. Que ben o fai, maravilloso ese xogo aí de cadeira, como supera a súa oponente. Van ser 7 metros. Lanzamento e chega o gol, o 3-6. Ese tanto de penalti que acaba de anotar Isabel Medeiros. O segundo para a brasileira, o primeiro gol de penalti neste partido, con vantaxe na eliminatoria o Málaga, porque estamos nun momento moi temperán
este partido, que ven agora esa acción culminada por Ania Ramos, a réplica da extremo do Mecalia Atlético Guardés para colocar o 4-6. Vemos o primeiro gol no que vai de partido. Está facendo moito dano ese dorsal número 20. Aí Espe López con esas accións de 1 contra 1. Agora movendo rápido para Estela Doiro. De novo Espe. Señazo de pasivo xa. Estela Doiro buscaba aí a Arderius. Houve falta favorable. O conxunto visitante. Campigli, Arderius. Finta de Arderius, lanzamento, acaba dentro, ainda que os árbitros indicaron a falta, as árbitras indicaron a falta anterior sobre a central madrileña. Estela, se para adentro, pues hai unha muralla defensiva, que se falta en ataque, pero que houve foi falta defensiva do Mecalia Atlético Guardés. Pasos aí de Estela Doiro, acción invalidada, vai recuperar Mecalia. Eses mans a cara de Cecilia sobre Cecilia Cacheda. Que boa acción cara ao extremo. Segundo gol consecutivo para Ania Ramos. Fantástica, minimizando a desvantaxe. 5-6, 1 arriba Málaga. Xogando aí con tranquilidade agora cadro andaluz, unha cuestión física de menos rotacións, pero tamén seguramente lle pode interesar que o ritmo non sexa en ocasións de demasiado alto. Aí está Estela Doiro cruzándose, Espe López buscaba o pase interior, boas mans aí das xogadoras do Guardés, que magua ese pase de Lorena Tellez. É a segunda vez que lle falta pois un chisquiño aí de tensión a ese pase para sorprender a defensa do Málaga, e que María Sánchez neste caso se quedase só diante da gardameta de Alice Fernández. Toca defender unha vez máis este 5-6 no taboleiro de marcas. Arderius se para adentro, lanzamento fora, 7 metros. A infracción cometida por Blanca Hauptmann. Balón, se ronda a pivote do conxunto galego. Bárbara Piñeira vai ser a encargada de buscar o gol. Mínguez na portería, aí está, define ben. 2-2 de momento desde a liña, desde os 7 metros para Málaga. Ainda non se estreou nesa faceta, non tivo ninguna oportunidade. O Atlético Guardés volve a estar a eliminatoria empatada 5-7. Jugando Ceci Cacheda, ven esa superioridade polo extremo. Fantástica culminación aí de Jasmine Mendoza. O segundo gol na súa conta, 6-7. Topou a superioridade polo extremo. 2 goles de cada en súa extremo por parte do Guardés no que levamos de partido, a máis do de Ceci Cacheda e o de María Sancha, así que está topando esa superioridade o equipo miñoto. O lanzamento aí con violencia, ollo ese rexeite, falta favorable. Atentos
eses rexeitamentos logo da parada de Amandín Balsing. Outra oportunidade máis para Málaga. E atenta aí vemos a Ania Ramos de Despe López. Este que recibe, non hai nada, non hai falta. A pesar de que chegou con vantaxe a liña de 6 metros. Boa parada de novo de Amandín Balsing. Está Lorena Téllez con María Sancha. Oye ese pase, entrega para Palomo. 7 metros, agora forzou ben a defensa interior da rival. A pivote madrileña María Palomo. E vimos ver María Sancha polo empate. Aí está, anotou María Sancha. O primeiro penalti acabou un gol, superou a Luis Fernández da Silva, gardameta hispano-brasileira. Empate a 7. Igualarse este partido de volta, logo de que tivese un +3, lembramos o conxunto malacitano. Estela Doiro intentaba interceptar ese pase de Martina Romero, que acaba de entrar na pista con ese dorsal número 3. Arderios volou ao extremo, aí Amandín Balsing minimizou os ocos, tapou ben, balón de banda favorable aínda a Málaga. Ecuador xa desta primeira metade. Agora foise de balón aí da man ao extremo do Málaga. Cando buscaba marcar desde esa posición do extremo, escurriuselle das mans. Perdeu a oportunidade de colocar o oitavo para o seu equipo. Bueno, pois desde o inicio, desde o primeiro ataque, non tiña a oportunidade de Guardés de colocarse por diante, a ver se é capaz de facelo neste momento. Ceci Cacheda, e Cacheda na acción individual superaba con ese xesto técnico a Martina Romero, a xogadora argentina. Ceci, que tocou nunha rival, volve a haber falta, insistirá desde os 9 metros. Conxunto Miñoto, Cacheda, María Sancha aí agarrada por Estela Doiro. A carga María Sancha, Cacheda, toca oco Lorena Téllez entra ata a cociña, que magua, fixo todo ben menos executar o lanzamento, non entrou na portería que agora estaba defendida por Mercedes Castellanos no Málaga. Olla a réplica do conxunto visitante, a piques de interceptar Yasmín Mendoza, non tocou no seu pé, así que seguirá atacando Málaga. Arderios con Doiro, y la falta Estela Doiro, se pugna con Yasmín Mendoza. Arderios Romero, Arderios xira, Arderios empurrada, Estela Doiro atópase con María Sancha e hai 7 metros. Infracción cometida pola xogadora do Mecalia Atlético Guardés. Terceiro lanzamento desde 7 metros, a ver se pode chegar a primeira parada de Amandín Balsing. Medeiros, o lanzamento, que magua ese balón que tocou aí no pé
guardameta francesa, pero ao final acabou na súa portería. 7-8, volve ter vantaxe mínima Málaga. Minuto 19 desta primeira metade, 11 para a conclusión do primeiro entrego da primeira metade desta segunda parte da semi. E Cachera con espazo, adentro Cachera. Oye que levou un golpe aí na cabeza a central do Mecalia Atlético Guardés, que se queixaba moito aí nesa acción. Se foi no momento do remate, se golpeou con algún xogador ou foi na caída. Vamos a ver. Sí, na caída. Golpe coa testa no chan aí do Gatañal. Foi moitísimo. Que xa está sendo atendida a xogadora galega. Médicos, interesamos tamén por ela Rita Campos, a xogadora lusa do Málaga. Vemos algunha das accións destacadas desta primeira metade, eses algúns os extremos que foron pois fundamentais para o Mecalia para igualar ese marcador adverso que chegou a ser, lembramos, de 3 goles. Es decir, uns instantes, agardemos que sexa pouco tempo. Cachera cara ao banco para repousar logo dese duro golpe. Víamoslo perfectamente na repetición, a súa testa contra o chan do Gatañal. Málaga para o último tercio xa desta primeira metade. Esa circulación con non demasiadas ideas, Estela Doiro que deixa Cibarderius a Romero, que de cometer pasivos. Romero, lanzamento, pois foi moi boa defensa por parte do Guardés, fantástica para deter as acometidas do Málaga, que se veía que non tiña ideas, non tiña xeito de facerlle dano ao seu rival. Agora os mandos, aí María Sancha na posición de Ceci Cacheda. Hoffman, aí está Hoffman, gol! Pedían pasos desde o banco o adestrador de Málaga, Suso Gallardo, pero anotou a eslovena o seu primeiro tanto no partido. Primeira vantaxe para Mecalia Atlético Guardés, 9-8. Importante colocar o partido nesa dinámica de que sexa o Guardés o que este por diante, sen contar con eses 2 goles de renda, xa que non é unha vantaxe tremendamente importante adquirida na ida. Ese balón aí perfecto, a definición desde o extremo. Terceiro gol para ela de Isabel Medeiros, de novo para equilibrar o partido. Empate a 9. Agora o erro do Guardés, e vai recuperar xa a Xiña Málaga. Están saindo esas accións rápidas que busca o equipo de Ana Seabra en ningún momento durante toda esta primeira metade. Derius, Romero, Estela Doiro,
Posición de pivote Rita Campos. Estela, que una vez máis moi longo, igual que o realizado hai uns minutos. Falta sobre Doiro. Abaixo o lanzamento que buscou aí de cadeira Arderius, boa intervención de Bansik para deter o lanzamento e manter o 9-9. Volve a atacar Guardés para colocarse por diante. María Sancha a los mandos, aparece Yasmín Mendoza. Hauptmann por dentro, 7 metros, aí agresiva a eslovena, 2 minutos ademais. Mira a exclusión do partido para Rita Campos. Ese brazo aí o pescozo da xogadora do Atlético Guardés, semella que non hai demasiadas dúbidas, a pesar de que protestaba a portuguesa. La acción inferioridade numérica que imos vivir neste partido. María Sancha buscando de novo o gol desde os 7 metros. María anota, María Sancha o seu terceiro gol, segundo desde a liña. Felicitación da súa adestradora. 10-9 Atlético Guardés. Ataca Málaga en inferioridade numérica, así coa portería baleira. Vamos aí unha xogadora agora coa incorporación de Rocío Campigli, xogando con esa porta baleira e arriscando. Estela Doiro, boa acción individual maravillosa aí de Martina Romero, colocando de novo 10-10. Están encarando moi ben en accións individuais as xogadoras do Málaga, as defensoras do Atlético Guardés. El tempo morto na pista. Organizar un pouco o ataque. Ana Seabra para ver se pode sacar rendemento desta superioridade numérica. Falábamos dos resultados conqueridos polos equipos nesta temporada, pois sinalamos ese 23-24 polo do Guardés en Málaga, en que arranque na Liga regular, e o 19-25 que conseguiu o Málaga o pasado mes de febreiro neste mesmo escenario, quizá nun dos momentos máis baixos da temporada. A verdade que os dous equipos a nivel de Liga pois non acabaron a temporada regular no seu mellor momento. Costa del Sol Málaga, que rematou a temporada regular no terceiro posto con 35 puntos, pois acumula 3 derrotas seguidas, incluso unha delas contra o Cabeiro, contra o descendido Lanzarote. Quedou lonxe do Vera Vera do Gran Canaria por mor desas derrotas, pois que chegou a pugnar polo primeiro posto. Tamén o fixo Guardés durante moito tempo, durante bastantes xornadas, pero outra mala racha, unha vitoria tan só dos últimos 5 partidos, pois levou ata a cuarta posición con 2 puntos de vantaxe sobre o Porriño, que será o rival. Haberá enfrontamento galego nos cuartos de final da Liga Española. O playoff é interesantísimo. Guardés Porriño, pero será outra historia. Agora toca a competición europea. Tocan os últimos 5 minutos desta primeira metade. Está xogando María Sancha. Hauptmann, balón ao extremo. Fantástica a definición aí desde o extremo da xogada de Portillo. Ariane Portillo, seu primeiro gol no que vai de partido para Paraguaya. Outra vez máis facendo dano eses movimentos rápidos de balón, buscando a superioridade e atopando polo extremo.
visitante. Se pode chegar unha boa defensa para ir abrindo ese oco. Que boa recuperación agora, portería Baleira, e chega o tanto de Palomo, de María Palomo. Atacaba na inferioridade o conxunto de Málaga, e con inteligencia María Palomo marcou en Porta Baleira. 12-10, máxima vantaxe, nunca tivera máis de un o Guardés no que vai de partido, máis 4 na eliminatoria. Importante tamén que ese número, o máis importante, vai aumentando. Ataque, pide tranquilidade as árbitras húngaras, as xogadoras do Guardés. A recuperación do balón, ese balón que retivo Chisco, Estela Doiro. Bueno, pois importante este momento, xa os últimos minutos da primeira metade, buscando o Guardés ese máis 3. Cife Hauptmann, Hauptmann con Lorena Tellez, cubana, volvendo para Sancha, mala entrega, buscou aí a rapidez na circulación, pero faltou precisión por parte do equipo miñoto. Agora Estela Doiro non se atreveu a buscar ese pase cara ao extremo, preferiu atopar dentro a Campigli, rodeada por xogadores, levou unha boa lavazada. Falta sobre a pivote argentina, tense que secar a pista. Está Rocío Campigli nesa pugna con Blasca Hauptmann. Ramos xa desde hai uns minutos xogando o Guardés en Ceci Cacheda por mor dese golpe que levou na testa contra a pista. Exclusión de agora de Blasca Hauptmann, así que agora toca a inferioridade ao conxunto do Mecalia Atlético Guardés. A ver como se desenvolve nesta situación. Estela Doiro, segue Estela Doiro en circulación. Bueno, foi o lanzamento, ainda que van indicar antes 7 metros na acción anterior sobre Estela Doiro. O lanzamento foi errático aí de Marina Romero. Hubo penalti, a ver se Balsing pode deter o primeiro, leva 3 de 3, agora tamén contra o poste, antes contra a perna de Balsing que acabou dentro, e este de Medeiros tocou contra o poste e tamén acabou nas redes da portería do Guardés. Cuarto gol para a brasileira Isabel dos Santos Medeiros, 3 deles desde os 7 metros. Bueno, pois agora toca arriscar, aí está Ceci Cacheda de novo na pista, recuperada portería Baleira. Ceci Cacheda movendo rápido ese balón interior. 2 minutos. Bárbara Piñeira. Xoga Guardés de novo. Ahí está Ceci Cacheda, María Sancha, Lorena Telle, de novo Ceci para dentro de María Sancha, extraordinaria a irrupción con moitísima forza de María Sancha para marcar o cuarto na súa conta. 13-11. O xesto de ledicia da xogadora castelá. Arriba equipo galego, pase para Campigli, que ven a intervención de Balsing, ese balón a portería non entrou. Aí portería Baleira,
caso desde pista propia, pois non estivo preciso o lanzamento e perdeuse a oportunidade do 14-11. Seguimos con esa vantaxe de 2 goles para o Club Balonmán Atlético Guardés. Pase ao extremo, ese mala entrega e estivo rápida Espe López para irse ao chan e recuperar a posesión, manter a posesión do seu equipo. Desde os 7 metros, xa o fixo. Morto na pista. Solicitado polo adestrador visitante para organizar un poquinho tamén este ataque xa pois nos últimos 2 minutos desta primeira metade con ese marcador favorable ao Guardés. 13-11, lembremos que chegou a estar 3 arriba nun bo inicio de partido o conxunto malacitano. O Mecalia que busca a segunda final nesta competición, lembramos a que participou en 2023, e sería a terceira final para un equipo galego logo do porriño do ano pasado. Chegou a esa final diante do Valur de Reykjavik. Esa final, ese título por outro lado do cadro. Moito ollo a ese enfrentamento entre o Michalovce e o Bursa. Unha ida ao Bursa por 5 goles, 34-29. Mañá ás 5:30 dispútase ese encontro de volta ao Gallaquio de daquela. Mecalia Atlético Guardés este pendente do que pase aí para coñecer o seu rival nesa final. Se vai tocar xogala outra vez contra un equipo turco ou pola contra remonta o Michalovce Espe López. Espe López aí a defensa fantástica do conxunto galego. Rapidez de pernas aí de María Palomo para pecharlle o oco Espe López de provocar a falta en ataque. Ahora Guardés. Disputar xa estes segundos finais do primeiro tempo. Lorena Telle, Ceci Cacheda vai secar adentro, Sancha non atopa oco, iso aí de pasivo. Cacheda con Sancha, maravillosa xogada entre Ceci Cacheda e María Sancha, espectacular como está Valentina. Quinto gol para ela, asistencia de auténtico luxo aí de Ceci Cacheda. Agora a 7 metros. Málaga con esta máxima vantaxe que acaba de obter o Atlético Guardés co quinto gol, xa reloxo a 0, así que hai que buscar un gol con esta acción diante da barreira do conxunto miñoto. Para executar o lanzamento Bárbara Piñeira. Bárbara golpea contra a barreira, non hai tempo para máis. Remata a primeira metade, excelente a bagaxe e a ledicia das xogadoras do Mecalia Atlético Guardés. Non está o traballo feito, nin moito menos, pero si encamiñado logo dun inicio difícil. Boa remonta do equipo de Ana Seabra, que chega ao intermedio cun 14-11 ao seu favor, máis 3 no partido, máis 5 na eliminatoria. Uns minutiños estamos de novo con todos vos para contarvos o que pasa no desenlace deste encontro.
Tempo de música. Aí escoitan no pabillón municipal da Sangriña neste intermedio do partido que estamos vivindo aquí na G2 na Galega.gal neste encontro de volta das semifinais da European Cup. Todo marcha pois moi ben, a verdade é que moi ben, non está a eliminatoria decidida ni moito menos, pero son aí o ben 14-11 no partido, máis 2 da primeira volta, son 5 goles os que vai afrontar o Guardés o segundo tempo que comezará nuns minutos. Repasamos a nivel estatístico pois os datos de ambos os dous equipos. 14 de 20 nos lanzamentos, o Atlético Guardés moi preciso nos lanzamentos a porta, 2 de 2 nos penaltis e tan só sufriu unha exclusión de 2 minutos. Peor é a porcentaxe do Costa del Sol Málaga, cun 11 de 23, por debaixo do 50%, iso sí, 4 de 4 nos lanzamentos de penaltis, e 4 veces quedou en inferioridade numérica, 4 sancións de 2 minutos. Na portería, a verdade que hai unha diferenza notable, a Mandín Balsing, 7 de 17, un 41% na porta do Atlético Guardés. Mentres, pois, Luis Fernández non parou ningún dos lanzamentos que recibiu, estivo máis tempo sobre a pista Mercedes Castellanos, que tamén ten un de 13, é dicir, un 7%, un pirrico 7% nesta primeira meta. Capítulo de goleadoras no conxunto galego: María Sancha 5, Yasmi Mendoza 2, Cacheda 2, Ania Ramos 2, Blasca Hauptmann 1, María Palomo 1 e Ariana Portillo tamén 1. No conxunto visitante, 5 goles para Isabel Medeiros, 3 deles. O outro lanzamento non foi dela, foi de Bárbara Piñeira. 5 goles, dicíamos, para Isabel Medeiros, 2 para Bárbara Piñeira, un deles tamén desde 7 metros, e un gol para Martina Romero, Estela Doiro, Silvia Arderius e Espe López, que fixo dano nos primeiros minutos do partido. Despois foi contendo ben, foi ben freada por parte do equipo galego, que completou unha moi boa segunda metade dese primeiro tempo. Lembramos dese -3 que tivo nada máis comezar o 2-5, pois chegamos a ese 14-11, pero bueno, queda a segunda parte, queda o máis importante. Aí temos balón en xogo, primeiro do partido, favorable ao Mecalia Atlético Guardés, circulando aí Palomo, recibindo María Sancha, Cacheda índose cara lateral, María Sancha jugando con Lorena Tellez, aí está a cubana, ataque longo por parte do conxunto galego. María Sancha que ten oco aí para facer dano, ollo ese pase, non saiu ben, buscaba María Palomo, interceptou ben a defensa de Málaga. Importante vai ser todo, pero aposta en Estea. Os primeiros minutos desta segunda parte poden marcar un pouquiño o derroteiro de por donde vai ir o partido, se vai igualar ou vai poder manexar algunha renda relativamente cómoda o cadro galego. Estela Doiro buscaba o lanzamento, 7 metros. Estaba aí María Palomo. Isabel Medeiros de novo sobre a liña. Está o lanzamento impecable, 4 de 4 para ela, 5 de 5 para o Málaga. Xa ven, 5 dos seus 12 goles chegaron desde os 7 metros, corrixindo aí as eivas que está amosando noutros aspectos do xogo ofensivo o cadro visitante. Bueno, buscando o primeiro gol desta segunda metade, o Mecalia. Cacheda en se pase abaixo, é difícil para Lorena Tellez, ollo a piques de interceptar, tivo sorte, estaba pisando a pivote do Guardés, e polo tanto balón perdido. Ollo a Campigli, recibiu unha posición de pivot, comeza cun 0-2 o Málaga.
O partido no segundo tempo comeza con derroteiros semellantes que os da primeira metade. 14-13 aún o conxunto andaluz. A Campigli e o seu primeiro gol no que vai de partido. Cacheda con Tellez, recibindo de novo Ceci Cacheda, María Sancha, Tellez, apertura cara ao extremo, aí non hai demasiado oco, e o balón foise por riba. O lanzamento non atopou a portería, non foi bo neste caso. Segue sen estrearse o Guardés, ollo ese pase, agora foi malo afortunadamente, estaba no extremo, hai unha xogadora do Málaga moi soa, non conseguiu conectar con ela. Arderius, moita atención aí defensiva sobre María Sancha. Mando de novo Sancha, lonxe da portería, buscaba acción individual, tentando encarar, recibe a falta Palentina nesa pugna con Rocío Campigli. Ceci Cacheda, extraordinaria. Aí a acción de Ceci Cacheda para estrear a conta do Mecalia Atlético Guardés. Ollo Arderius buscando na banda, aí no extremo, en concreto a Bárbara Piñeira. Non puido definir, non puido buscar esa acción sorpresiva. Málaga vai ter que atacar con máis pausa nestes compases iniciais. 3 minutos a segunda metade, o pase aí interior, buscando ben a Campigli nesta segunda metade. Reclamaba agarrón, segundo gol prácticamente consecutivo para ela. E nos estreara na primeira metade. 15-14, 1 arriba Guardés, 3 arriba na eliminatoria. Queda moito que facer aínda, queda moito que decidir para festexar a clasificación do equipo miñoto para esa final, para tentar conseguir o que se lle escapou naquel partido de volta en 2023 en terras turcas. O pase aí de Ceci Cacheda, non houbo falta, non foi bo, interceptou no Stichu Berasategui, e a oportunidade que vai ter Málaga para empatar o partido. Falase no banco Ana Seabra coas súas xogadoras, están vivindo un bo arranque de segundo tempo. Xoga con calma Málaga, poucas rotacións polas baixas, con 5 xogadoras. Está Estela Doiro de recibir a Guardesa, de novo Estela Doiro, pase interior para Campigli, quitouse de enriba a defensora, pero non puido definir diante de Amandín Balsing. Balón para Guardés. Aí atacando o conxunto galego neste inicio de acción ofensiva. María Sancha, ollo ese mal pase de novo, non se poden agasallar eses balóns ao rival, pode empatar. Aí está o contraataque de Málaga. Este é un erro pois moi importante. Xa van varias entregas, creo que a terceira perda de balón en circunstancias semellantes, pero esta a máis clara, a que fixo máis dano, xa que ademais permitiu un gol claro, un gol sinxelo en contra de Martina Romero para empatar o partido a 15. Aí Cacheda, ese balón para o extremo, adentro. A definición aí perfecta por parte de Ariana Portillo. Segundo gol para ela no que vai de partido. A ver se os extremos volven ser importantes nesta segunda metade. A única que non viu aínda a porta foi Carmen Castro, que víamos errar aquela vaselina que tentou buscar desde
tamén desde a súa posición, a xogada de Redondela, pero aí chegaron goles de Ania Ramos, tamén de Yasmín Mendoza, e agora este que acabamos de ver. Aí boa definición de novo na posición de pívot de Rocío Campigli, terceiro gol para ela. Ten que buscar o Guardés como parar a esta xogadora, hai que ser atendida sobre a pista do Gatañal. Quedou pase aí de Arderius, de Silvia Arderius, veterana xogadora madrileña, e a definición de Rocío Campigli. Estamos un poquinho desde a bancada, xa que, bueno, pues un pouco que comentábamos, algún tipo de parón pode vir ben a Málaga por mor desas baixas que ten, esas baixas importantes, que máis que importantes e numerosas, basicamente, porque minimiza moito esa rotación. Parece que foi outro golpe polo xesto que víamos aí de Mendín Balsin, que outro golpe contra o chan da xogadora argentina. Que estaba completando, aí vemos un excelente segunda metade, non viu porta na primeira, tampouco tivo prácticamente opcións, pero sí que na segunda, pois xa 3 goles para ela. Agardemos que se recupere. Aí está o segundo na súa conta, este contraataque aí polo erro no pase, terminado por Romero. Un gol que colocaba o 16-15, favorable ao Guardés, esa acción desde o extremo. Bueno, pues retirada aí entre dúas xogadoras. Campigli semella que entre un dos adestradores, os axudantes do Málaga, e Lorena Tellez. Veremos se pode, ese golpe tamén aí na parte de atrás da cabeza, prácticamente na caluga, e bueno, pois semella que está bastante aturdida a xogadora argentina, que polo de agora non vai poder continuar lóxicamente sobre a pista, e veremos pois como evoluciona, como se vai recuperando no banco, para ver se ten a mesma sorte que Ceci Cacheda logo ese golpe que levou na primeira metade contra o Chan, e aí a vemos na pista, tivo que descansar uns minutos, e agora está xogando. Bueno, seguimos co 16-16 logo dese gol. Ollo a María Sancha, definición, acción espectacular de calidade individual para facer o sexto na súa conta. Partido extraordinario que está facendo, está aparecendo pois cando máis o precisa o seu equipo. Os de Guardés na bancada do Gatañal. Na pista tamén está dorsal número 5, unha das últimas fichaxes de Uriarte, Argentina, e que boa a definición desde o extremo. Acaba de colocar de novo empate a 17. As interior de Cacheda, tentaba pois marcar na posición de pívot Palomo, non o conseguiu. Ollo a recuperación rápida por parte do Guardés. Arderius adentro, arriba Málaga, ollo, arriba Málaga a un gol para igualar a eliminatoria. Arderius acaba de marcar o seu segundo gol no partido. Antes fora Bárbara Piñeira o que fixera o terceiro. 17-18 o parcial neste segundo tempo, e 3-7 favorable a Málaga. Defensa intensa aí avanzada por parte do
do conxunto malcitano. Cacheda, falta sobre Ceci, falta clara, serán 2 minutos. Protestan as xogadoras do Málaga. O encontro pois vai medrar agora en intensidade, xa que a diferenza é mínima. Creo que as protestas por parte de ambos os dous bancos vanse incrementar. Aí está xogando o equipo local. Está Ceci, Cacheda, falta que recibiu. Xoga de novo Cacheda, Lorena Tellez, balón ao extremo. Aí está a definición perfecta para marcar o empate a 18. Fantástica esa xogada. Aledicia aí na Sangriña logo dese gol que acaba de conseguir o Atlético Guardés. Medra aí a intensidade nas bancadas logo tanto de Carmen Castro, primeiro para ela na súa conta particular, xogando Estela Doiro. Arderius, ese balón para o extremo, a parada de Balsink aí. A xogada estaba invalidada, houve falta, si, se me llama clara, falta anterior favorable ao conxunto malacitano, vaise parar o tempo. Estela Doiro. Defensa aí sobre Arderius de novo. Falta unha vez máis. Golpe franco favorable ao conxunto visitante. Incrementase a dureza defensiva. Estela Doiro tentando chegar aí a 6 metros. Insistirá no ataque logo desa falta de María Palomo. Xogar de Uriarte. Volta, unha vez máis falta, pues como aprieta aí a Sangriña, indo pasos, pedindo aí de todo neste ataque longo accidentado por parte de Málaga. Unha vez máis falta. Abaixo, golpea na defensa, insiste, bueno, que mala sorte aí. Son varias ocasións nas que eses balóns rexeitados acaban dentro, en algún que outro penalti. O lanzamento de Romero con moi mala fortuna, neste caso acaba dentro da portería do Atlético Guardés. Baza 8-19. Xoga de novo Necali Atlético Guardés. Con ese 18-19, máxima emoción que estamos vindo no partido nesta segunda metade. Aí que ven o movimento rápido para Carmen Castro, fantástica de novo. A definición da 18 do Guardés, segundo gol consecutivo para ela, para equilibrar de novo o marcador neste partido de volta, manter ese +2 para Guardés. Aí que boa recuperación, ollo María Palomo que sai no contraataque
Ahí está María Palomo, adentro. 2 goles seguidos, este da pivote do Guardés a súa recuperación, vense arriba Sangriña con esta reacción do Guardés que o estaba pasando mal, a Bocé que sí, neste segundo tempo, e acaba de obter un respiro importante con estes 2 goles que o colocan por diante no partido, máis 3 na eliminatoria. Aí está Doiro. Arderius, falta sobre a xogadora madrileña. Pero Doiro e Arderius son esas mulleres que organizan o xogo desde a primeira liña por parte do conxunto malagueño. Falta ahora de África Sempere, que se queixaba aí dun cobadazo aí nese xiro, nese xesto de Estela Doiro, sen consecuencias. Digamos unha Estela Doiro que xa anunciou a súa retirada, por lo tanto vivindo últimos partidos na competición europea. Despois tamén lle queda o playoff da Liga Española, pase interior cara a posición de Campili, que é recuperada, por certo. Bueno, vale, alegrámonos. Recuperación da pivote. Vemos que non faga tanto dano no xogo, pero unha boa nova vela sobre a pista. Ese forte golpe que recibiu sobre o impactar no parquet da Sangriña. Pase aí con calidad entre as pernas de Arderius. Está tremendamente intenso, leva unhas moi boas defensas o conxunto galego. Veíamos a Tellez traballando nesa situación. Cometendo unha nova falta. Nos achegamos ao ecuador deste segundo tempo. Berros aí de defensa por parte da afección. Romero movendo rápido, balón ao extremo, a parada de Mínguez, fantástica aí para darlle máis vida ao seu equipo. Momento de porteiras tamén, en este caso Sabina Mínguez acaba de ter esa situación ventaxosa que tiña polo extremo a atacante do conxunto malagueño. Busca ampliar a renda, regresar cara onde estaba nese final do primeiro tempo o conxunto galego. Hauptmann, segue Hauptmann, adentro o lanzamento de Hauptmann. O segundo para Blasca Hauptmann, para Eslovena. 2 arriba, Mecalia Atlético Guardés, parcial aberto de 3-0. Aí o xesto de rabia da xogadora eslovena. Tempo morto na pista, tempo morto na Sangriña, solicitado polo adestrador visitante, por Suso Gallardo, que ve como as súas xogadoras que comezaran tan ben este segundo tempo, que chegaron a colocarse a tan só un tanto no global da eliminatoria, pois agora están un chisco máis rezagadas con ese 21-19, eses 4 goles que ten de renda. Pouco a pouco, pois sí que xa podemos ir, se antes era quizá demasiado temperán falar dese acumulado entre os 2 partidos, pois agora sí, xa cando nos imos achegando, cando estamos superando o dito ecuador desta segunda
desta segunda metade e podemos ir albiscando o desenlace desta eliminatoria. Bueno, pues a ver se consigue modificar algo o adestrador de Málaga con esa reacción espectacular do Guardés. 3 goles prácticamente consecutivos, 12-8, 12-9, pasamos ao 21-19. Aí xogando Estela Doiro con Espe López, Espe vai secar adentro, fantástica a xogada de Espe López. Segundo gol para ela, para a veterana xogadora malagueña de 34 anos. Marcaron nada máis comezar o partido. Despois foi ben freada por parte das xogadoras do Guardés. Enorme o traballo defensivo. Agora nada puideron facer. Ania Ramos na pista, Hauptmann, María Sancha, Palomo con Sancha, buscaba ese pase cara a Palentina. Esa acción da pivote que se afastou aí dos 6 metros, intentar conectar con María Sancha. Xoga Cacheda. Ceci con Auma María Sancha, olla superioridade polo extremo. Ese balón que magua contra o Longueiro, definiu moi ben con calidade de Carmen Castro, pero faltoulle sorte, faltoulle fortuna, golpeou contra a trave. Olla réplica, pois tamén a trave, tamén intercambio aí de Longueiros. E a situación que se mantén igual con ese 21-20. De novo Ceci Cacheda, aí está Ceci con Hauptmann, ese balón cara ao extremo onde estaba Ania Ramos, por aí non tiña oco, ameaza de novo de pasivo Hauptmann, buscando ese 7 metros. Oye, ese balón que recolleu sobre a liña, pedía unha posible falta, un posible empurrón. A máis lista, a máis espabilada foi África Sempere para conseguir a ilicitana o seu primeiro gol no partido. Cada tanto vale xa o seu peso en ouro. Trece para o final, 4 arriba na eliminatoria. Necali Atlético Guardés, o que lle toca agora defender a Arderios, o lado extremo, recibe Espe López que ten que recuar. Aí xogando Estela Doiro. Ese mala entrega, ese pase a piques de facerse con ese balón o Guardés. Creo que sí, creo que finalmente creo que ten unha xogadora que se lanza por todos os balóns que parecen perdidos, que parecen divididos. Pois aí está María Palomo, a madrileña, para de novo irse o chan da Sangriña e conseguir unha valiosa posesión para o seu equipo. Enorme o seu traballo defensivo, ofensivo, en todos os aspectos de xogo. Buena oportunidade para conseguir un chanzo máis, irse ao máis 3 no partido. A ver se é capaz de definir. Aí está María Palomo, que recibía nos 6 metros. Falta sobre ela. A infracción de Isabel Medeiros. Ceci supera a seu rival. Ceci con María Sancha, ollo ese pase que non foi bo. Caeu aí Carmen Castro en riba dela, pero consegue manter a posesión o conxunto galego. Ceci Cacheda con María Sancha. María Sancha recibe
De novo a falta, ataque longo, infracción cometida por Bárbara Piñeira. Son do África Sempere, esos dous pivots. Agora o conxunto galego. E a infracción no ataque do Guardés, polo tanto non vale gol, non vale ese balón que acabou nas redes da portería andaluza. Que ven agora o pase e a definición de Bárbara Piñeira. Asistencia de luxo, esta foi a que anotou, a dorsal 21, e asistencia de luxo de Arderius. O posible 23-20, pasamos ao 22-21. Ninguén dixo que ia ser sinxelo. Hay que seguir percutindo o equipo galego. A Ceci Cacheda falaba no extremo Ania e falta en ataque, falta aí clara. Ellos se saque rápido, ven a intercepción por parte do Guardés. A ver que pode haber vantaxe, pode haber oco para sorprender. Hauptmann deixa cara atrás, prefire tranquilizar o ataque. Creo que aí con bo criterio. María Palomo, tempo morto na pista. A menos de 10 minutos para a conclusión deste encontro, 22-21. Todo, absolutamente todo por decidir na Sangriña. Son 3 goles de renda, pero ni moito menos. E algo para estar tranquilas as xogadoras de Ana Seabra, que víamos dando ordes. Esta é o momento álxido da segunda metade, a recuperación de María Palomo. A definición de Hauptmann, ese parcial de 3-0 que cambiou a decoración de estar eliminatoria prácticamente empatada, pois deulle o respiro do que goza agora mesmo o conxunto do Guardés. Así que en disposición de seguir pelexando por esa final que se vai disputar aí do 16 de maio, a volta ao 23 dese mesmo mes. Agardemos que con presenza galega mediante o do Michalovce ou do Bursa. Outra oportunidade histórica para o noso deporte nunha temporada moi complicada, nun futuro que se aveciña moi complicado para esta entidade polo anuncio de Mecalia que vai deixar de patrocinar a entidade logo de 14 anos. Hai varias xogadoras adestradoras pois que xa van facer as maletas por mor desa nova realidade presupostaria. A ver se esa presenza nunha final pois pode variar un chisco as cousas, que se pode seguir mantendo esa aposta importante durante os últimos case 15 anos no balonmán da Guarda. Lorena Tellez con Cacheda, ese balón que acaba dentro. Acabou dentro a definición de Ceci Cacheda con moitísimo suspense. O seu terceiro gol no partido, 2 arriba. Guardés acaba de perder o balón Málaga ademais. Acaba de perder o balón Málaga, así que vai recuperar novo ataque para incrementar a vantaxe pro conxunto miñoto. Aplauden os aficionados, excelente entrada no recinto da Guarda, preparado para vivir outra noite histórica. A ver se a pode culminar o equipo de Ana Seabra, está a camiño de facelo. 23-21, atacando, ataque importante para xa ir restablecendo unha renda pois o dito importante. Aí chega ese gol de Lorena Tellez, o primeiro para ela, o primeiro para a xogadora cubana. 24-21, a ledicia de Lorena Tellez. Tocou o balón nela cando regresaba cara cancha propia de xeito involuntario. Que importante este gol
De novo volven os tres de renda, está equilibrado o balance. 10-10 xa no segundo tempo. Lembramos que chegou a ser un 3-7 favorable ao Málaga. Aí o lanzamento, a parada extraordinaria de Sabina Mínguez, a gardameta de Mislata para evitar o 22º gol de Málaga, que porén vai recuperar a posesión, vai seguir atacando o equipo de Suso Gallardo. O balón ao extremo con pouco espazo e de novo a intervención da gardameta do Guardés. Vanselle acabando as ideas a Málaga. Aí temos o marcador, o tempo que queda, eses 7 minutos, xa un pouquichiño menos, ese 24-21 no tabuleiro de marcas, ao que hai que engadir os dous tantos colleitados en Carranque. Así que son 5 de diferenza con 7 minutos, 8 xa algo menos por disputar. E atacando, bueno, atacaba, o pase foi malo. Ollo a esa recuperación e a definición rápida por parte de Estela Doiro. Segundo gol para ela no que vai de partido. 24-22 creo que é o marcador logo do gol que anotou Costa del Sol Málaga. Así é, 2 de diferencia, non hai que cantar vitoria ni moito menos, xa que vemos como cambia a decoración en cuestión de segundos. E 2 malas entregas seguidas, pois é o que teñen. Nin sequera puido tirar a porta o Guardés, e pode ter unha nova oportunidade Costa del Sol Málaga. Balón ao extremo, Longueiro. O Longueiro tampouco pode aproveitar o rexeitamento de Uriarte, así que acabase de salvar dunha boa o equipo de Ana Seabra, que se desesperaba de novo no banco cos erros cometidos nos 2 últimos ataques. Malas transicións defensivas tamén, con vantaxe pro conxunto do Costa del Sol Málaga. Afortunadamente nesta segunda o balón volveu golpear contra a trave. Pase de Cacheda, terceiro erro consecutivo. O contraataque, a parada unha vez máis de Sabina Mínguez, extraordinaria a gardameta que levanta a Sangriña. Tivo a opción aí Estichu Berasategui, pero está en vea de acertos. Importante ter 2 gardametas que poden ofrecer este rendemento, e agora a de Mislata. Sabina Mínguez leva varias paradas consecutivas. Blasca Kaufman, a ver se pode chegar un bo ataque, non importa que sexa longo, xa xoga co reloxo a favor o equipo da Guarda. Ania Ramos na circulación, Lorena Telle chegando a 6 metros, penalti, 7 metros, que é o primeiro, se non me falla a memoria, o primeiro da segunda metade. Separar o reloxo aí con ese 55-57, así que pues nada, pouco máis de 4 minutos para a conclusión do partido. Sí, non houve ningún lanzamento de 7 metros para o conxunto galego neste segundo tempo. María Sancha, perfecta, facendo o 3-3 desde a liña. Non se errou ningún penalti de momento, ningún dos 2 equipos. 3-3 Atlético Guardés, 5-5 Costa del Sol Málaga. De novo partido parado. Vai buscar a épica o adestrador malagueño nestes últimos 4 minutos, nese pouco tempo que queda xa para a conclusión. Vamos atacando con superioridade, intentando pois revertir a situación de ese marcador favorable ao conxunto galego por 3 goles. 2-5, 2-2, que hai que engadir os 2 da ida.
Así que son 4 minutos para defender 5 goles. Partido xa en xogo. E a ver que pode facer Málaga aí con Estela Doiro. Estela Doiro na circulación. Fixóselle un muro a dorsal número 9 de Costa del Sol Málaga. Arderius. Agora recibe Estela Doiro. Adentro Estela Doiro. Terceiro para ela. Segundo prácticamente consecutivo. Xogador que tamén estivo mancada. Lembramos hai unhas semanas que prácticamente regresou para esta semifinal. E vemos a defensa en toda a pista por parte do Costa del Sol. Ania Ramos aquí buscaba con agresividade a portería. Recibiu a falta a extremo do conxunto da Guarda. Cacheda, Ania Ramos, María Sancha, falta en ataque, aguantou ben a posición defensiva e cometeu a falta clara. Yasmín Mendoza, non hai dúbidas nese aspecto. Que ben lle roubou Lorena Téllez ese balón, roubou a carteira a Estela Doiro, que xa ia preparada para buscar o lanzamento. E creo que sen falta tiran as árbitras. De unha que outra acción que discutiron os adestradores, pois eu creo que están realizando un traballo máis que correcto, pero roubo aí sutil por parte de Lorena Téllez. Falta en ataque de Ceci Cacheda. Sen darlle un pouquichiño de emoción. Agardemos que non sexa demasiada a este epílogo do partido. 25-23, defendendo eses 4 goles aínda de renda na eliminatoria. O equipo galego, importante, pois iso que lle custe un mundo, que se gaste moitísimo tempo en cada ataque por parte do conxunto visitante. O balón aí ao extremo, xogou con Arderius e o lanzamento de Arderius golpeou contra o poste, quedou mancada a madrileña. Porén sigue o xogo, non sei se pode recuperar. Así é, recuperada. Lorena Téllez que buscaba o lanzamento. Hai falta sobre a cubana. Xogará desde os 9 metros o guardés. Pouco máis dun minuto festexando a sangriña o que pode ser, o que vai ser seguro a clasificación para a final da EHF. Que xogada de acción individual de Lorena Téllez, que tardou en sacar a artillería e fixo con 2 goles consecutivos para colocar o 26-23, máis 5 na eliminatoria a 1 minuto do final. Para definir se non estaba xa o desenlace desta eliminatoria. A sangriña vai ser unha festa, como non pode ser doutra maneira. Dos últimos ataques xa deste partido. Aí está Estela Doiro mantendo a concentración defensiva, recibe no extremo e de novo Sabina Mínguez, detendo agora a Bárbara Piñeira. Extraordinaria gardameta, non se vai xogar máis, vaise festexar xa o partido. Estes últimos segundos pois van ser de celebración. Aí está a bucina, saltan as xogadoras do Mecali Atlético Guardés, que acaban de conseguir, acaban de lograr a súa segunda final de competición europea, terceira para o balonmán galego, e teñen na súa man a posibilidade de darnos o primeiro título. A verdade que foi unha actuación pois tremendamente convincente, a pesar das dificultades que xurdiron algún que outro momento no inicio de partido, tamén no inicio desta segunda metade, pero a verdade que manexou moi ben o partido o conxunto galego para conseguir a vitoria finalmente por este 26-23 na volta, e ese máis 5 bastante claro no global da eliminatoria. Sen dúbida,
o Málaga, un equipo tremendamente potente, puido acusar esas baixas, é obvio que afectaron a súa rotación, ademais algunha que outra xogadora de calidade, pero completou unha eliminatoria tremenda, tivo moitísimas dificultades en cuartos de final diante do Elxe, o equipo da Guarda, ata ese gol de Yasmin Mendoza, pois prácticamente sobre a bucina que lle deu a clasificación en terras ilicitanas. Neste eliminatorio creo que o equipo de Ana Seabra foi superior, que incluso pois lembramos, faltando pouco para rematar o partido en Carranque, pois tiña 6 goles de vantaxe. Así que pois tempo de festa, o saúdo deportivo aí das xogadoras de ambos dous equipos, e o dito, nunha situación complicada a nivel de entidade deste club que nos leva dando tantas ledicias ao deporte galego nos últimos anos, pois o gallá que poida facer un bo papel nesa final e poida traernos o título. Mañá coñecerá o rival, coñecerase o Michalovce, eslovaco, é capaz de remontar eses 5 goles de desvantaxe, ese 34-29 que apañou no pabillón turco en Bursa a pasada fin de semana. Bueno, pois o saúdo aí das xogadoras do Guardés. Tempo para celebrar, será unha longa noite na Guarda, tempo para celebrar na Sangriña, lóxicamente. Parabéns a toda a familia do Mecali Atlético Guardés. O dito, toca celebralo, en pouco tempo xa pensar nesa final, nesa posibilidade de traernos un título ao deporte galego.